E fíxense, unhas 4.000 persoas morren cada ano en España atragoándose por accidente e os que máis riscos teñen son os nenos. Por iso é moi interesante que nos colexios saiban usar uns dispositivos especiais que axudan a sacar o bocado das vías respiratorias. Sobre 4.000 persoas morren ao ano en España asfixiados por un atragoamento accidental. En menores de 5 anos é a terceira causa de morte non natural. Moitos deles adoitan levar alimentos ou obxetos á boca que nun descoido poden poñer en risco a súa vida. Hai pouco tempo para que entren en conciencia, porque o cerebro non recibe oxígeno, e logo a partir de 6, 7, 8 minutos estamos falando de que os danos son casi irreversibles. Os dispositivos para evitalo existen. Os aparellos crean unha succión que busca eliminar a obstrucción dun corpo estrano da vía respiratoria. Que estean nos comedores escolares poden axudar a crear espazos máis seguros. Eles están pendientes, pero un atragantamento pode vir en calquer momento, en calquera. O seu uso é seguro e doado e optimizan a atención aos primeiros auxilios neste tipo de actuacións. O seu custo, apenas 150 €.